Vaya musicón que poñen os compañeiros dende os estudios centrais, Manu López, Laura Casal, por certo, David Expósito nas cuestións técnicas, Ángela Mosquera na produción e tamén grabándonos agora mesmo, porque estas entrevistas, además de escoitarse pola radio, mira, de como vai avanzando o Ourense, como vai avanzando o Xantar e como vai avanzando tamén os medios de comunicación. Por lo menos na radio, que tamén se ve. Bueno, imos ter xa as primeiras convidadas. Sara Garea, unha convidada que penso que nos pode dar, bueno, foi a que nos recibiu, con alfombra vermella, con moito cariño, hora da mañá. Verdade? Cafeira pechada. Cafeira pechada. Bueno, Silvia Pardo é responsable precisamente de comunicación de Xantar, aquela que no día de hoxe ten un día frenético, unha fin de semana frenética, pero isto xa comeza con tempo, xa comeza con moito preparativo e xa estamos na 26. Silvia, cales son as previsións, as sensacións que temos antes de que comece prácticamente todo? Bueno, acaba de abrir a feira, como ben sabedes, primeiro agradecervos que esteades aquí toda a mañá, porque é unha forma de chegar a máis xente a través das ondas e a través de vos. Pois sí, levamos 26 edicións e o ano pasado foi as bodas de prata, 25 edicións e é como, bueno, o peche dun ciclo e agora empezamos un novo, dándolle unha voltiña a Xantar, cambiando o concepto, porque hai 25 anos aquí había 17 restaurantes e 4 actividades ao día e agora hai 4 restaurantes e 25 actividades ao día. Temos 3 aulas que van estar e de las ver cheas completamente durante os 4 días, son, ao mellor pasan 5 ou 6 mil persoas que participan directamente nas actividades, independentemente despois da xente que ven comer ou que ven ver a feira, pero que son participantes e asistentes activos, e ese é o punto forte este ano das feiras, o programa de actividades que temos. Vale. Un cambio de modelo. Sí. Un cambio de modelo, deixamos o 25, que é esa cifra redonda, máxica. E cambiamos un pouco o modelo, porque ahora sí que a xente ven xantar, ven cear, pero sobre todo ven participar nas actividades. E de paso, pois dan a volta polos expositores, merca un queixo, un viño, un tarro de mel, o mellor picotea algo e marcha. Despois sí que hai xente, seguimos temos 3 restaurantes ao uso, que ofrecen menús pechados dun prezo entre os 30 e os 40 euros, pero son menús de 7 ou 8 pratos de produtos de calidade, un menú que nun restaurante ao uso costa 70 ou 80 euros. O sea, a xente que non se deixe engañar que lle parezca caro, porque non o é, porque é produto de calidade feito... Prezo especial para porque é un menú pechado. Que pasa? Que o menú pechado, si ven un grupo de 10 amigos, pois un é celíaco, outro non lle gusta a carne, outro non lle gusta o peixe. Entón era complicado xuntar grupos grandes para que viñeran comer aquí. Por eso este ano creamos o mercado no gastronómico. Estamos aquí, ahora non o vedes porque é radio, pero estamos detrás xusto da barra de Estrella Galicia, que é un punto moi bo para estar aquí colocados. É moi cedo, é moi cedo, pero aquí os de Radio Líder saben colocarse. E o mercado no gastronómico son 12 postos, onde en cada posto ofrecen un tipo de comida. Unha tapa que costa 4 ou 5 euros, bueno, depende do que sexa, aí nas está 12, onde cada un ven, come o que quere e se ibas a un comedor central. Entón, un grupo de amigos, pois un come unha tapa de callos, e outro quere un ceviche. Temos comida peruana, comida venezolana, comida mexicana e comida galega, por suposto. É un espazo defendido ademais polos hosteleiros de Ourense que apoian este salón e que están aquí. E máis, en moitos deses restaurantes estes días vemos o cartel de estamos de vacacións. É mentira, porque están aquí traballando. Pero sí que é unha semana que para a hostelería é unha semana de descanso. Vimos do San Martiño de uns días de moito traballo a nivel hostaleiro e descansan, e algúns deles veñen aquí a ofrecer o seu produto estrela. Silvia, como comentabas, pois a novidade deste ano este mercado enogastronómico que temos aquí ao noso carón, pero que tamén hai máis de 100 actividades para todos os públicos. Cales destacarías desta edición? É moi complicado porque, mira, temos 4 aulas funcionando todo o día, dende as 11 da mañá ata as 8 da tarde, máis ou menos, cando xa se remata e se queda o sitio para ceas. Hai actividades onde os cociñeiros de primeiro nivel, temos cociñeiros con estrelas Michelin, con Solete Resol, que veñen aquí a dar obradoiros, e onde o que se trata é de poñer en valor o produto de calidade de Galicia, tanto do mar como do agro. Sobre todo no stand da Consellería do Medio Rural están dando obradoiros continuamente onde mezclan varios produtos que teñen IXP ou denominación de Galicia, con viños de Galicia, onde como sacache todo o rendemento produto. O sea, en Galicia a gastronomía é a segunda motivación pola que o turista elixe Galicia. Tú, cando alguén te a Galicia, ben se come en Galicia. Por que se come ben? Porque temos un produto excelente, tanto do mar como do agro, e porque temos uns profesionais que o transforman moi ben. Sabemos moi ben o que facemos. Levamos moitos anos, tanto tradición como nova cociña, e aquí se pode ver un pouco todo. E a xente ven, temos por un lado, como comentabas antes, alumnos de FP, tanto de turismo como de hostalería como de cociña, que veñen aquí a formarse cos cociñeiros, eles ven o programa previamente,
E chama e dice, ai, interesanos moitísimo a actividade do cociñeiro de non sei que. Vide a pecha de mesa que imos un grupo de 15 ou de 20 e sí que se forman, e despois está a xente da rúa que entra, porque recordamos que a entrada ao recinto é gratuita e a participación nas actividades tamén, e que os talleres inclúen non só ves mirar, sino despois degustas eso que estás vendo como se fai. Hubo un cambio, se non me equivoco, que se celebraba en outras datas, tamén por compatibilizar este espazo de Espourense se traslada a novembro. Como foi ese cambio? Hai 4 ou 5 anos, Xantar se celebraba sempre en febreiro, se decía que arrancaba o calendario das festas gastronómicas de Galicia. En Galicia temos 300 festas gastronómicas, moitas delas están aquí representadas, e temos unha por día. Arrancaba aí o tema. Que pasa? Que dende o 2017 no recinto de Espourense se instalou a pista de atletismo cuberta, que é a mellor de España, unha das mellores de Europa, e hai que sacar de rendemento. Claro. Entón esa pista se coloca a finais de novembro e está hasta o mes de marzo. A través da Secretaría Xeral para o Deporte se organizan campeonatos de atletismo a nivel nacional e internacional, a nivel galego, todas as probas agora son aquí, porque é moi cómodo. É unha pista estupenda en recinto cerrado, cuberto, e entón non podemos parar esa temporada de probas deportivas para facer o xantar. Entón o xantar tuvemos que pasalo para o mes de novembro. O mes de novembro é un mes estupendo en Ourense, porque temos o magosto, claro. O menú de outono, as cociñas de outono, empeza a probar soviño. É un bo mes para facer un tal, pero no consciente colectivo ainda a xente está con que, pero non era en febreiro. Non, hai 4 ou 5 anos que en novembro, pero bueno, é cuestión de seguir e que a xente o meta na cabeza. Depois tamén é unha feira que seguramente algúns pensen que vista unha vista todas, e de aí o equipo de comunicación, o equipo da organización que trata de ir mudando, cambiando, incorporando novidades, como este rincón enogastronómico, actividades tamén para os máis pequenos, hinchables. Trátase de que cada feira, cada ano, teña algo novo que ver, non? Algo novo que ver e adaptándose tamén un pouco ás necesidades do público. O sea, Xantar naceu hai 25 anos, a xente viña a comer e viña a coñecer produtos novos que só podían atoparse en feiras. Hoxe en día todo está a golpe de clic. É moi difícil vir presentar nada que ninguén vira antes. Entonces, hai que darlle unha volta a buscar outro concepto. Eu aquí probei as ortigas. Probaches as estrugas, con Martín Álvarez cas estrugas. Sí, hai moitos anos que viña cas estrugas, sí. Estuveron as algas, pero ahora xa todo está a golpe de clic e é moi complicado presentar cousas novas. Sí que hai cousas que só se poden ver aquí, porque se queres aquí temos o mel, o produto das cooperativas, e son produtos que xa se, gracias a Dios, se atopan en calquera supermercado, pero aquí ves o productor directamente, ves a cara do que che produce o mel e do que che fai o queixo. Silvia, comentábamos antes, cando chegamos, que levas xa 19 anos aquí en Xantar. 19 xantares no pelexo, como digo eu. Como mudou ao longo destes anos este salón? Mudou moito e hai que ir adaptándose, sobre todo o cambio que decía antes de pasar de 17 restaurantes e 4 actividades a pasar a 4 restaurantes e 25 actividades ao día. Unha parte máis profesional, máis de coñecemento. De coñecemento, de promoción dos nosos produtos e de como se preparan. Pois decirle a Silvia que graciñas por deixarnos facer radio dende aquí, graciñas pola hospitalidade, bueno, pois ata as 8 da tarde, tanto hoxe como ata o domingo, os nosos ointes e seguidores teñen unha oportunidade magnífica para, por certo, vai haber novedades, non sei se o podo adiantar moito, pero vai haber novidades para aqueles que nos están escoitando en Radio Líder en Ourense especificamente, dentro de pouco, non teño que ser eu o que dé moitos máis datos, pero que non perdan este dial, que o graven precisamente, porque vamos a estar máis apegados que nunca a esta terra, a terras de Ourense, e hoxe pois vai ser quizáis tamén o pistoletazo de saída para esa comunión cos ointes desta cidade, diría eu, desta provincia. Silvia Pardo, ás 12:30 a inauguración, conselleira do medio rural, moitas personalidades que van estar aquí hoxe. Tamén ten esa acompañante o xantar, a parte política pública máis formal, pero bueno, esta xente apoia a feira e ven a vela, e para nos é unha honra e temos que atendelos, e é unha forma tamén de visibilizar, de convocar aos medios para que estean todos unha hora, e de que tamén quen patrocina e apoia esta feira pois transmita a súa mensaxe. Pois estaremos tamén nesa crónica de inicio oficial ás 12:30. Gracias, Silvia. A vos por que vaya ben a feira. A vos por vir.